Mira, igual pinchastes moitas veces esta canción, ti, ou que? Unhas cuantas, unhas cuantas. É o baile típico... O que había antes. Acaba de dicir o Que Visitación. era o que había. Antes non podía faltar en cada boda. Na túa boda foi... Foi ese. Era o que había. E tiñas Visitación cantos anos? 17. 17. Fíxenos o día 2 de julio E o teu marido, 3 de o que agosto. foi o teu marido, tiña 24 anos. A min desa boda chamame a atención a cousa que tu nai lle puxo encima da torta. Ai, sí. Puxolle unha cigüeña con un dedo no pico. Dixen eu, esta miña nai pensou que iba embarazada. Con algo de pique. Bueno, tamén podía ter outro significado, Pero ainda tardei 2 anos en ter, Estaba errada aí tua nai. Eso, exactamente. Claro. Bueno, pero mellor ela que quería ter netos. Querería, pero... Claro, estamos vendo, que guapa fostes o día da boda, Pero saliulle mal. Que cara de nena tiñas? Sí, home, tiña 17 niños. É que parece que estabas facendo a primeira comunión, Como non iba a ter Visitación. cara de nena. Anda. Claro. Bueno, aínda así non tardaches en ampliar a familia. Sí, aos 2 anos. Aos 19 anos tuve a que chamou agora. Sí. A Ángeles. A Ángeles, sí. Dei a luz na casa, ben unha matrona. Dei a luz na casa, ben, todo ben. Bueno, o meu home non quería aínda ter familia, porque dicía, tamén tens que pasalo un pouco ben, temos moito tempo e tal, pero é que os nenos gustaronme moito. E se non tiña un neno, morría. Pero fíxate que curioso, que o teu home efectivamente che quería dar esa liberdade. Vive a vida, non teñas fillos aínda. Sí, pero eu se non tiña daquela un crío, iba a mamar. E depois, aos 5 anos, antes dos 5 anos, dixenlle, mira, queremos outro, porque con solo non me quedo. E fomos a adrede por el, e veu un neno, perfecto. Dixemos, bueno, acabouse, cerramos. Cerrou a fábrica? Cerrou a fábrica, pero aos 5 anos... Abriu a fábrica? Abriu a fábrica, apareceu outra sin contalo. Bueno. E foi a nosa salvación, porque hoxe é que está na casa, foi a que nos axudou a cuidar o meu marido, e, bueno, genial, levámonos super ben, e, bueno, foi o amor da vida. Mira, todo iba de maravilla, acábalo de decir ti, os teus amores da vida, vivíades felices, pero a vida empezou a truncarse un pouco, Visitación. Cando vivía ben, porque xa morreran os patróns todos, quedaron o seu e o marido solos, os fillos estaban casados, podíanos estar ben, pero truncouse a vida, que enfermou nun ano e 3 meses levou. O teu marido? Entonces... Claro. Primeiro deso, enfermaron tamén os teus sogros. Ui, ese sí, moito antes. Sí, meus sogros, sí. Eu, desde os 18 anos, cuidei sempre persoas maiores, case 5 ou 6 anos antes morreron o meu home, que despois, miña mãe, fai 10 anos que morreu, que foi a última que morreu. Claro, estuvestes aí durante un tempo cuidando dos sogros, da nai, unha vida... O ganado e todo, porque o home traballaba fora, que traballaba de encofrador, e traballaba fora, entón facía todo eu, todo. Eras a que levabas o mando da casa. Era que levaba o mando da casa todo. Pero levabas un matrimonio moi feliz, mesmo aos 25 anos de casados, que fixestes? Fixen as bodas de plata, e casou nos o cura outra vez na iglesia. Tivemos 50 invitados na casa, estivemos moi ben, e despois á noite marchamos de marcha para a discoteca Palú. Aí está. E viñamos ás 4 ou ás 5 da mañá, non sei qual era. E moi ben, genial. E aí non houve cegoña arriba da torta? Non, ali non. Comemos o que é os lagostinos, e churrasco, e depois unha tarta, e ela. Ben, moi ben. Fuegos, tiraron os fuegos os amigos. Sí? Sí. Pero que bonito. Moi ben. E logo celebrastedes os 45 anos casados? Os 45 anos de casado. Celebramos, pero iso celebrámoslo nun restaurante. Casounos un amigo noso, que foi xo de cura, que dixo a misa igual co cura, casounos igual co cura, igualito. E aí si fomos menos, fomos 24 ou 25, fomos os familiares e os amigos máis tal, pero genial, super maravilla, lo pasamos. Estivemos ali bailando, depois salimos de bailar ali, fomos para unha festa. E salimos desa festa, volvemos para outra, a Castro Riberas de Lea. Aí está. Celebración por todo alto. Sí, celebramos, sí. Claro, Visitación, a vida hai que celebrala. Eses dos 45 anos
E o meu home penso que lle daba, porque dixo, un día viu da televisión, ben sabes, ese programa que veía de casar. Sí, o casamos na televisión de Galicia. E vira unha parexa que facían os 30 ou 40 anos de casado a celebrar. E dixo, oiches, Bici, que me chamaba sempre Bici. Dixo, oiches, cando facemos nos 45 anos de casados? E dixo, facémoslos para dentro de 2 meses. Dixo, vámoslo a celebrar. E a filla máis bella dixo, home non, que xa aos 50. Dixo, se non chego, teño celebrado. E se chego, volvémoslo a celebrar. Bici, e ese vestido azul? Ese foi o que levei nas bodas dos 45 anos. Que guapa ibas. Iba moi guapa, sí. Xa me dixo a peluquera, dixo, hai novias que non van tan guapas. É verdade, Postes unha novia por terceira vez, podemos decir? Sí. Guapísima. Guapísima, sí, guapísima. E ti xa vas aí adiantando ese momento, non? Sí. Porque efectivamente as bodas de ouro non as pudestedes celebrar. Non chegamos. Faltaron uns 4 meses e pico para celebrar. Porque pois o ano e medio, casi 2, xa enfermou ele, xa botamos o ano e pico coa batalla esa e xa nada. O teu marido enfermou. Sí. Foron, meses complicados. Moi complicado para toda a familia, para ele e para nós. Ti estuvestes aí en todo momento? Eu estuve con ele 24 horas do día. Os 5 meses últimos, botéinos na cama todo o día con ele, porque ele quería que estivera na cama con ele, e eu estaba todo o día con ele na cama. Levantábame na máis que para darlle de comer. Así me puxen que engordara un montón e puxérame bellísima por aquí. Foi moita cousa, sabes? Porque te dedicastes en corpo e alma ao dediqueille amor todo da o que tua poiden, vida. fixenlle todo o que poiden, deille todo o que poiden, non lle poiden facer máis, e evitar, sí. Tamén se me morrueu, tamén ele faría a vida dele. E que cousa máis bonita foi o que che dixo casi Esa nese foi final, bonita, non? sí. Dixo-me un día, oiches, Bici, que sabes unha cousa, que che tocou a lotería. E dixen, eu logo onde teño. E dixo, tocouxe a lotería, dixo que eu vou morrer. Dixo, quedache carné e coche, e vas para onde queres e para onde che dá a gana, non precisas dos fillos para nada. Eso quedoume sempre grabado, Que bonito, non, público, que lle dixo o seu marido antes de morrer. Sí. Que bonito. Estou segura de que ele estaría contento, de que ti esteas aquí hoxe tamén. Intentando refacer a túa vida, Bici. Digo eu que bonito e que enteireza para dicirlle iso, sabendo que tiña o tempo contado. Sí, que sabía que morría, que ele só pudo do primeiro día que morría. Tremendo, Sí. E claro, ti atopastes no traballo un refuxio. Era un refuxio moi grande, porque eu iba de casa en casa a traballar, falar con aqueles, falar cos outros, e para min foi unha salvación. Que a min as persoas maiores me encantaron, porque eu para cuidar persoas maiores non é por che falo, pero vallo. Porque teño moita paciencia, Claro. Eu traballei 8 anos na empresa, todos encantados. Eu ainda agora que estou retirada, retireime, pero retirei hai un mes, me retirei aos 65, me retirei hai un mes. E ainda vou tomar o café cos horarios que tiñen, e das casas chamanme a ver que tal estou. E logo cando ves tomar un café, e logo cando ves por aquí. Que bonito. Sí, é maravilla. É bonito tamén que ti agora esteas intentando aquí buscar un compañeiro, despois de todo iso que pasaches, co apoio da familia, Bici, xa collen confianza contigo. Sí. Imos a lembrar un pouquiño que é o que nos pides, vale? Bici, gustaría ya atopar un compañeiro que fose máis ou menos da súa idade. Ela concreta un pouco máis, e di entre 60 e 75 anos, porque ela síntese nova tamén. Un home que sexa falador, simpático, cariñoso, que a respete, que sexa atento, que a valore e que a aprecie, que sexa activo e bailarín. Hai que seguir o ritmo a Bici, eso sobre todo. E tamén familiar, porque a Bici gustalle facer moitos plans en familia, sair a comer fora, viaxar ou pasear. E se pode ser de preto, lembramos que Bici, pois se reside agora mesmo en Outeiro de Rei, pois moito mellor.